Bueno, pues entón vamos coa última ponencia. Eu como parte da organización e das actividades que temos que tirar un día moi bueno, que podedes muchas cosas, que podedes contos e condenas, podedes achegarnos todo o que queirades, tanto a página gráfica como da SPGA, están colgados todos os materiais aí, e xa para rematar este colofón, que, bueno, eso, que esperamos que fora o noso agrado, pues temos con nos a Olaya Sendón, a Ana Monteagudo, e trouxeron con elas unha alumna que, bueno, xa vistes que é moi gratificante, non? Ter alumnado que siga os pasos do profesorado que entón moi benvida, Irene, do profesorado que se implica na loita contra a violencia e na loita pola igualdade. Olaya Sendón é licenciada en Comunicación Audiovisual, vou a presentar así moi brevemente, porque, bueno, podes buscar información por aí. Profesora na Escola de Imaxe e de Son e creadora de documentais e videocreacións. Ana Monteagudo é licenciada en Imaxe pola Complutense de Madrid e profesora na Escola de Imaxe e Son da Coruña. Elas dúas nos van a contar este proxecto que teñen, perpetuando, reinventando a historia da fotografía en clave de igualdade. E Irene nos vai contar tamén a súa perspectiva desde alumna deste proxecto. Efectivamente. Isto funciona, non? Bueno, Irene, ademais de alumna, coordinadora do proxecto dentro do alumnado, vale? Porque iso foi unha figura como moi importante porque unificaba todo este punto de unión entre o que nos propoñíamos e ela o que facía. Vale, Irene Pazos, que non o presentou porque non lle dixéramos o apelido, por eso, pero vamos. Bueno, este proxecto podes pasar, Irene, a seguinte. Bueno, é un proxecto que ten como base a imaxe, a fotografía, vale? E traballa a igualdade dende un achegamento á historia da fotografía. Pero antes de nada, bueno, todos aquí sois profes, non? Entendo, bueno, entón xa sabedes como somos os profes, non? Que o que nos gusta é sempre falar con anécdotas, porque como realmente eres capaz de comunicar mellor as cousas, entón vamos a empezar así, non? E vamos a empezar con como empeza este proxecto. E este proxecto empeza... Vamos a velo en imaxes. Pasemos á primeira imaxe. Eu antes explicaba que me dedico ás videocreacións, ao documental, e todos os que traballamos, ou moitos dos que traballamos con cousas creativas, solemos vir con cuadernito incorporado, non? Esos cuadernitos incorporados é onde vamos apuntando todas as cousas que se nos van ocurrindo. Esta era eu no ano 2013, cun proxecto que tiña, que, bueno, non ven o caso, pero, bueno, así era como traballaba eu, non? Agora vamos a facer un salto no tempo, doble pirueta, e vamos a ver o 2016. No, 2020, 2020, chegada de 2 críos, vale? Isto é como cambia a túa situación de artista, o feito de ter 2 cativos revolucionándote a casa e facéndote máis difícil o poder convivir, non, con esta pulsión artística. Ben, que se ademais de profes ou desnais, pois xa saberedes perfectamente o que me estou a referir, non? Bueno, eu me atopaba con unha dicotomía moi grande, que era como poder expresar todas as cousas que eu quería expresar, que sempre tivera a comodidade dun horario perfecto para explicalo, pois como explicalo cando non tes ese tempo, non? E entón as cousas pasan que, bueno, e para min foi un diálogo moi fastidiado, non? O de intentar buscarlle camiño para esa sensibilidade artística que non tiña este hueco, non? E entón, a raíz de aquí, eu me pasei durante 3 anos pensando que non estaba facendo nada da miña vida, máis que criar 2 críos, vamos. E en realidade, todas esas pulsións que eu levaba encerradas dentro, que sempre quixeran sair a través dos meus documentales, das miñas pezas e tal, estaban aflorando polo sitio máis extraño de todos, que era, tachán, empecé a escribir contos para nenos. Claro, non empecé a escribir contos, empecé a contar contos, e logo empecé a dibuixarlos, e logo dixen, pois non está tan mal, pois me vou a ir a Xerais a ver que pensan, e logo se convertiron nun conto, non? Entón, pero eu nunca fixera a reflexión que había detrás de todo isto, non? De como a Creveira Maravillas era o mesmo que os documentais que eu fixera sobre a Costa da Morte dende o ano 2002, que era cando eu rematei a carreira e comecei xa a traballar, non? Nas miñas cousas. Ben, pero non vemos a falar desto. Sin embargo, é importante, o sea, quero dicir, todo isto, ainda que son anécdotas, sempre os profes queremos contar a través de anécdotas cousas que logo teñen, non? Pois isto vai a ser un exemplo.
A seguinte cousa que empezo a dibuixar e que empezo a contar aos nenos é unha cousa que se chama fotógrafa perpetua. E se eu na creveira quixera traspasarlle todo ese amor ao territorio que eu do que nacía moitas das miñas pezas, que sempre estaban vencelladas co territorio, coa identidade, con todas estas cousas que si sodes profes, nais e da Costa da Morte xa me entendedes todos perfectamente. Si non, podedes trasladalo a vos aldea que vai ser igual. Sobre todo a Costa da Morte. A Costa da Morte. Cerca. Cerca. Bueno, entón, o seguinte que fago é unha cousa que se chama a fotógrafa perpetua. E aquí me veño moi arriba. Ben, a fotografía é algo que sempre estivo moito na miña casa. Meu pai organizaba fotos bienal en Vigo, entón todas estas cousas estaban moi de andar por casa, non? Entón eu decido que toda esta historia eu ya quero contar aos meus fillos, pero que ya vou a contar, pois, con toda a jeta del mundo, me vou a apropiar destas cousas que eu levo escoitando desta xente que resistiu de verdad e me vou a inventar a autora total, que é unha señora da Costa da Morte, que foi a fotógrafa perpetua, e a fotógrafa perpetua fixo todas as fotos do mundo. Todas as fotos do mundo quere decir, podes avanzar un pouco, quere decir Cartier-Bresson, quere decir, bueno, este vai un pouco máis para adiante, quere decir capa, quere decir absolutamente todo, todo o que vos imaginades o fixo perpetua. Que ademais Perpetua coincide, Irene de Muros, Perpetua foi unha señora que existiu de verdade, porque moitas veces a realidade é tan gloriosa que che come a historia. É dicir, eu quería facer a historia dunha fotógrafa e estaba pensando en cousas como iluminada, como luz, porque me vine moi arriba, dije, fotografía, escribir con luz, ¿no? Iluminada, que bonito. Hasta que me enteré que había unha señora que se chamaba Perpetua e dije, joder, tío, ¿no? O sea, e era verdad, era unha tipa que Muros, a que si Irene, fixera, tiña toda a súa non? A súa carreira feita dende sempre, porque ela tamén era filla de fotógrafo e herdara o como se chama, o estudio do pai. Ben, podemos rebobinar un pouco máis para atrás, te estou mareando un pouco, vamos aí. Ben, entón hai unha cousa, cando ti estás configurando unha historia a fotografía, tal que sexa de pega, como esta que fixen eu, totalmente apropiada, e vos presento un pouco máis a Ana. Vale, Ana é unha persona que está moi preocupada sempre por estar dentro do réxime da legalidade. Vale? Quero decir, e algo que está moi ben, porque nos complementamos fenomenalmente. Eu teño alma de pirata e ela me detiene, non? Entón, é un yin e un yang que funciona moi ben neste sentido, non? Entón, neste sentido, Ana non estaba, mentras eu estaba facendo a fotógrafa perpetua, e me dediquei a copiar todo o que me deu a gana. Fixen a selección das fotos que me gustaban a min, que explicaban a historia da foto que eu quería ter visto. E me cargué as que non me gustaban. Como fan todos? É dicir, porque cando ti fas unha antoloxía, ti tes todo o poder do mundo. Estás decidindo que se queda fora e que vai dentro. Vale? E cando ti fas eso, estás establecendo unha narrativa poderosa. E eu eso facía sin pensar. Porque eu collín as que me apetecía, as que lles quería contar aos meus nenos e todo isto. Pero, curiosamente, cando fun a lexir a foto que iba a representar a portada de Perpetua, collín tres cousas. O primeiro é o álbum real da miña familia. Este é o, quero dicir, é dibuixado, pero a textura é a textura real do álbum que tiña o meu pai da súa familia. A moto é a moto de Virxilio Viéitez. E o retrato é o retrato de Vivian Maier. Vale, non sei se ademais de nais, da Costa da Morte e profesoras, sodes expertos en foto. Bueno, pues entón pero si vos sona de algo esta xente, Virxilio Viéitez todos coñecedes, non? Ben, Vivian Maier é unha figura que é gloriosa, que é unha tipa que era canguro duns nenos en Nova York e que facía fotos. A tía morreu como si nada, pero é destas historias que parecen mágicas, porque de repente hai como unha maleta que aparece en un mercado, e as compra un tipo que casualmente é un estudioso e descubre que aí hai un arquivo fotográfico que é la hostia. Esta é Vivian Maier, vale? Que é unha tipa que inventou a street photography cando non nin a cheiraran.
É dicir, cando non sabían nin o que era, non? Pois a tipa xa estaba facendo street photography, non? Entón a mí me gustaban esas... Bueno, por certo, hai unha charla de Joan Foncuberta que conta que ele é Vivian Maier, que é gloriosa, por si queredes vela nun TED Talk, que é cojonuda. Vale. Bueno, entón, eu fago isto. E eu xa estou deixando claro cal é a miña antoloxía. A miña antoloxía é Extrarradio. Vamos a coller e vamos a fuxir da metrópoli, vamos a irnos a contar o propio, dende o territorio, etc. As obsesiones de sempre. Muller e familiar. Vale, e a partir de aí, que me diga alguén algo, non? Xa parto da base. Ben, pasa o tempo e entón de repente cando vemos, non? Isto é unha imaxe do libro de Fotografía Perpetua e isto é a imaxe real, non? Aquí temos a Cartier-Bresson, el instante decisivo, non? O tipo que se vai a caer no charco, a foto que define como vai a ser o resto das fotos que se fagan a partir de entón, non? Chegamos para adiante e aquí temos no medio, porque me saiu a min das narices, que xa expliquei, pois esta é unha foto familiar, esta foto dos meus ese é o meu avó, aquel dali, e isto era o seu avó, o sea, o meu tataravó, sí. E entón isto é un Photoshop, vale, que lle fixera. Vale, esta foto real e isto é o que vai en Perpetua. Un pouco para explicarvos como vai a selección de imaxes que eu fixen. Bueno, isto é unha foto do meu pai, que estos... porque como son así de desagradecida non o puxen no glosario, como que aquí non está, pero que era súa, e entón quería recoñecelo públicamente para todo aquel que me quera escoitar que esta foto me fixo meu pai e que é moi importante dentro desta creación desta antoloxía. Esta así, non? Miliciano, capa... Pero lle fixen un pouquiño así, como se chama? Reicentolo. Lle reicentolicei, non? Lle puxen así, fixen percebeiro e xa está. Y ahora no es la misma foto, ¿no? Porque ahora viene Ana, pero vas a presentar eso, pero te van a caer, porque esto los royalties, ¿no? Derechos de autor. Efectivamente, aquí nos saltamos todos os dereitos de autor. Está aí, ainda non me denunciou ninguén, e para os que se venderon tampouco creo que me vayan a denunciar. Sigo para adiante, e ahora ven esto. Porque en realidad todo esto que levo contado para falar de esto, que esto sigue sendo lo mismo, ¿no? Vamos a ver máis, vamos a ver máis. Temos aquí a Man Ray, non? Coas súas lágrimas, e aquí temos Eugene Smith, bueno, non era tan guapo o señor na foto original, que vades a ver, este é el Che Guevara. Bueno, teredes que ver o libro para entender por que ese é el Che Guevara. Pero bueno, porque licencia, eso xa vos dixen que fixen o que me dá a gana. Entón, no seguinte, aquí temos a foto original, que está, bueno, está torcida, e esta é o que pertence ao proxecto Perpetuando. Xa vedes que é un pouco o mesmo, pero que cambia un pouco a dinámica do que vamos a facer. E agora, despois desta introducción, porque isto era unha introducción, vamos a meternos xa no jaleo, no petate de por que estamos aquí. E estamos aquí por un proxecto que se chama Perpetuando, que vamos a seguir falando de anécdotas. Sí, un poquito, unha sola. Eu dou unha asignatura que se chama Proxectos Fotográficos, que hasta agora sobrevivía de traballos e un proxecto. Estos traballos eran corrente fotográfica, autores non sei que, entón tiñan que explicar non sei que. Claro, que pasa? Que agora só iba a ter un alumno que se llama ChatGPT. Entón decidín, isto estaba no verán, eu xa me olvidara de Perpetuo porque fixera fai moito tempo, estaba no verán e digo, que carallo fago con esa asignatura, pues todas estas narices, voy a tener que hinchar a ler gilipolleces del ChatGPT porque máis é un chapuza, xa o sabedes, non? Xa coñecedes, xa o examinachedes varias veces tamén, non? O señor ChatGPT. Bueno, un dechado de virtudes. Bueno, entón, eu dixen, paso, non me dá gana. Que fago? E entón estaba saindo Perpetua no verán e dixe, tío, pero isto está guai. Vamos a facer, porque eu estaba facendo planning de como podo organizar para vender o proxecto, o libro e tal. Digo, bueno, pois o que me gusta é o que me gusta. Digo, o que me gusta é que me estou reinventando a historia da foto. E o que me gusta, que carallo, que fai unha tía. E dice, eureka, non? O sea, momento, eureka. E se facemos isto en como se chama, na asignatura de proxectos fotográficas? Porque é unha cousa que se fai que é moi hexemónica, verdad? Que se soe facer pois para practicar a iluminación, para practicar un cuadre, para que saiban facer fotos, que é copiar. O sea, copiar, se fixo toda a vida e se seguirá facendo. Ti colles unha imaxe e a copias para aprender como está iluminada, e a quen vas a copiar? Os malos? Non, copias os vos. Entón, normalmente copian a Vermeer, vale, a Hopper, ¿no?
e nos levamos moito tempo copiando fotos, porque es proxectos fotográficos. Entón, empezamos a... Eu empezar a gallar e digo, pois vamos a facer isto, pero vamos a copiar as fotos como as fixemos sempre, pero vamos a invertir. Vamos a facer que isto sexa ao revés. Donde hai un tío, vamos a poñer unha tía, donde hai unha tía, autor, autora, así, non? Na cabeza empezo a darlle voltas e digo, ostras, e se me ocurre unha frase gloriosa, que es construir, como es? Construir o pasado en clave de xénero. En clave de xénero pola vía da utopía. Digo, que guai, non? Isto é positivo, pois vamos a tirar por aí. Isto, mentalidade positiva, chegamos ali, digo, a ver agora estos, cando lle conte o que quero facer, e efectivamente, que lles ensinamos algo do que fixemos. Pois podemos. Aproveito e xa me meto tamén aquí polo medio. Bueno, non sei se me fala falta, se chega, se non. Escoitade, se fala normal. Aquí hai pulmón, hai potencia. Así como me foi un pouco un añadido de última hora, son Irene Pazos. Non foi un añadido de última hora. En esta presentación me refiero, no proxecto non, no proxecto levo traballando desde o principio de curso. Son alumna de Olalla no Instituto de Coruña de Imaxe Son. Bueno, aparte de eu fixen audiovisuales previo e tal, e cheguei aquí e cheguei con esta muller que xa no primer ano, esta asignatura de segundo ano, que é o ano que estou cursando eu, xa en primer ano íbamos mirando que maneiras apuntaba, pero cando en segundo nos chega con esta idea de bombero, claro, de primeiro nos como que nos quedamos un pouco en shock, todos porque dicimos, pero nos, a ver isto por onde o collemos, porque claro, se colleron bastante ben, eh? Sí, hai que dicilo. Pero é un concepto tan amplio, aínda que sea un exercicio que se suele facer moito, non sei se haberá profes por aquí de plástica ou... Que levanten la mano, que se mojen aquí, a ver. Bueno. Bien. Hala, vamos a mirala a ela todo o rato. Como dixo Olalla, o repetir e o copiar imaxes é algo moi común tanto en audiovisuales como en dibujo, o sea, para aprender onde vai unha sombra, onde vai unha luz, onde vai un volumen, que é mellor que miralo de quen sabe facelo realmente. Pero claro, é tan amplio o concepto, é tan hai tanto onde escoller que nos vimos un pouco desbordados en ese primer momento. Pero bueno, tomámonos con calma e moi positivamente, como ben di, e é verdad. Bueno, e ahora ven a parte de verdad, non? Porque ela, estás poñendo super bonito. Por qué? Pero eu vou decir que cando empezamos co proxecto, e o vamos a ver un pouco máis adiante, cando vexamos os bocetos, eu creo que non tiñades nin puñetera idea do ben que podía quedar. No. Quero decir, as expectativas estaban baixísimas nese momento, vale? O sea, quero decir... Sí, o sea, porque ao final a máis ou que máis ou que menos, ainda que, o ciclo é no seu conxunto un ciclo moi creativo, un ámbito, unha carreira, un campo de traballo que prima moito a creatividade, pois claro, somos alumnos, entón, hasta que punto as nosas habilidades poden ser comparables a semejantes nombres como Robert Capa, non son aínda. Bueno, non son. Pero claro, xa con esa previa, con esa premisa de ternos que enfrentar a eso, dicíamos, pois nada, pois vamos facer o traballo porque é o traballo que toca, probamos a asignatura e xa nos olvidamos. Que pasou? Que non foi así. Vale, bueno, vamos a explicar un poquinho millor en que consiste todo isto, porque a premisa é super sinxela, vale? Autor, musa. Esto es el binomio que se repite hasta la saciedad en todas as... Non só a historia da foto, que cualquier historia. Vale, entón, nos decidimos invertir eso, non? Entón empezamos, pois, autora, de eso sí hai nome, non? Muso. Non existe muso, que os saibades, vale? Entón, a palabra muso non existe, vale? Entón, decidimos en un principio, claro, eu me veño con todo este rollo e digo, hai estas fotos que van a quedar de puta madre, non? Entón, va a quedar de puta madre esta, porque efectivamente, cando ti cambias a unha diosa africana por un señoro, xa o tes, non? O sea, quero decir, casualmente, bueno, isto era unha estatua vermella que atopara na basura. Pero mira, quedaba moi ben, non? Esta máis complicada, está Lionel Fenninger, non? Dennis Stock por Lionel Fenninger. Ti cambias de aquí o
o xénero de quen, porque isto todo o rato decíamos Miguel no, Leonela, o sea, lle cambiábamos o nome e a partir de ahora era Leonela, non? Entón, lle cambiábamos o nome e tal e decías, bueno, pero a foto non es pa tanto, no transmite esto, ¿no? Hasta que de repente te ves a buscar y te encuentras la estética fotográfica, selección de textos de Joan Fontcuberta, la historia definitiva, la antología, ¿no? Buenísima ese, 13 textos, un firmado por unha muller. Que pasa? Bueno, ese libro teño na casa, correxido, ahora mismo. A foto que hai é esta, e cando ti abres o libro, o índice está tuneado por Photoshop todo, claro. Son todo tías e un tío para explicar como... cambiamos o nome. Ya está, así de fácil. Bueno, ao principio iba dirixindo moito a selección de imaxes que íbamos facendo, non? Eu quería que fose moi clara a metáfora, non? Entón, me valía, bueno... había cousas que valían e había cousas que non valían. Chegou un punto onde, claro, tiña como objetivo ter 10 fotos boas. 10. Este era o meu objetivo. Cando estiven, dixe, vamos a relajarnos e tirar millas, non? E entón empecé a aceptar todas as propostas que tiñan, non? E esta Nan Goldin, esta é unha foto de Nan Goldin, un selfie que se dice, pero ahora daquella non se llama así, autorretrato. Vale, un autorretrato de Nan Goldin despois de que lle peguen unha paliza. Claro, esta é unha foto que en principio dixen non, porque non entraba dentro do paradigma que estábamos buscando, que era unha cousa moi sinxela, unha metáfora moi sinxela. Pero cando xa, veña, vamos a ver que sae, non? E dices, hostias, claro, carallo si sae, non? E entón, a partir de entón, cambiou a historia e era, non nos preocupemos tanto por ser evidentes, sino por xerar imaxes, xerar arquivo, facer cousas, vamos a ver, nin pensemos, non? O sea, non pegamos, non intelectualicemos a cuestión, simplemente fagamos o exercicio, non? Entón, esta foi bastante importante neste sentido. O cambio en como sustituímos os caracteres, non? Os vestimos ou non os vestimos, ao principio era moi importante manterse fiel, entón non levaría tacóns, pero logo, e por que non? Que máis dá? Fagámolo, non? E, bueno, pois aquí tedes outro Cartier-Bresson, que xa vedes que foi un bestseller, non? Que, bueno, pois obviamente, Henriette Cartier-Bresson. Vale, estas son imaxes que... Queres explicar ti estas ou explico, tío, para que fales máis? Para que fales máis? Pois, que dicir destas imaxes? Son as modelos, en este caso, estamos xa entrando en non xente descoñecida, por así dicilo, que, bueno, os que estuvestedes vendo hasta ahora eran compañeros meus de clase, Gerai, basicamente, era o mesmo todo o rato, que estaban dentro do propio proxecto, pero, claro, tamén chegou o momento no que miramos nós como alumnos as imaxes e lle vimos tamén o potencial de poñer algunha figura que sí que, aparte do impacto da propia imaxe, do seu concepto, que faga que chame a atención. Entón aquí é cando se nos abre un pouco a porta a pois vamos a poñer xentiña que se conoce, xente famosa, xente que vamos implicando neste proxecto e vámoslo facer medrar e a través de, aparte de todas estas, bueno, charlas... Chamamos celebrities a esta. A sección celebrities. Sección celebrities. Claro, que unha vía pola que ainda non sabíamos, bueno, ainda non sabemos se vamos a tirar por aí, pero bueno, por ter, non? Porque está en fase inicial. Sí, estamos en fase beta. Sois los privilegiados que estáis asistiendo al beta de Perpetuando, ¿no? Entón, aí está Yolanda Castaño, que ela dixo que encanta... Bueno, ela foi a que suxeriu esta foto. Cambiou Jaibota por Jaiola, polo que significaba emigración e todo isto. E a outra é Olga Osorio, que é unha compañeira nosa que ademais... montou a Guarida Violeta, que é unha asociación, un colectivo, non? Que traballa dentro da escola. Sí, é un proxecto, a Guarida Violeta, que en principio íamos relacionar con isto, logo se separaron. Na Guarida Violeta tamén se está traballando sobre xénero, e un pouco que se están facendo agora son como pequenas pezas moi breves que colgan os rapaces en Instagram, ou levan os de segundo de produción. Entón o que van facendo, todas son pezas que idean os alumnos, vale? Que gravan, montan, idean totalmente os alumnos. Están tratando moito o tema de xénero de que directoras, o sea, entrevistas incluso dentro do propio recinto escolar, no? De que directoras coñeces, como se trata a muller no cine galego. Bueno,
que técnicos e técnicas de determinados departamentos hai, no? Porque hai, bueno, como todos sabemos, determinados postos aos que as mulleres teñen un acceso moi difícil e, sobre todo, ademais, son moi descoñecido, están chegando agora en Galicia, por exemplo, está gañando moitos premios, está tendo moito unha directora de fotografía, pero debe ser a primeira que traballa como directora de fotografía, Lucía Pan. Bueno, entón están traballando sobre isto. Que podedes seguilo, por certo, Instagram, A Guarida Violeta. @A Guarida Violeta, todos xuntos, sin guión, sin punto, sin nada. Isto, A Guarida Violeta, pues, intenta ser un paraguas, entón está esa parte e tal, e nos estábamos, bueno, vencellados a eles dentro deste proxecto, pero separamos en parte, ademais, porque eso se va a comentar máis tarde, e porque Perpetuando, que a min cando me liaron en Perpetuando era unha cousa de, bueno, sí, de clase, nada, non pasa nada, de, no, que necesitas unha cesión de dereitos de imaxe, vale, non hai problema, hasta que de repente me viña de vamos a falar con estos amigos que son arquitectos porque vamos a facer, entón a cousa se foi como engrandando grande, que xa falaremos máis disto, sí, pero foi maravilloso porque, por exemplo, o meu alumnado, como comentarei despois, non estaba implicado, porque son de produción de cine, e no meu módulo non podía enganchar con este proxecto porque era de fotografía e en todo caso iría máis con outro de eventos, eu non dou eventos, pero era os de imaxe, o sea, como estaban implicados, logo contaremos, non? Pero que era, foi impresionante. Estamos lanzando cliffhangers aquí. Pero vamos, por agora vamos a seguir con estas... Vale, con máis creacións. Bueno, aquí temos Sander, ¿no? de Noelia, que son os tres, Augusta Sander, que son os tres peregrinos, se chama, non? Sí. Richard Avedon, Mai Sander foi outro Greatest Hits. Claro. Bueno, estas son algunhas, vamos a ir vendo máis imaxes do proxecto, pero xa vos facedes un pouco a idea de como era o tema, non? Nos tiñamos unha máxima e era que intentar xogar non en moitas ligas, sino simplemente centrarnos no cambio de xénero e non facer adaptaciones a maiores, non? Entón intentamos fusilar a foto o máis fidedignamente posible. E outra cousa que tiñamos era, e esta é unha palabra que le encanta a la Xunta, la excelencia. Me explico. Non como usan eles, vale? Eu me refiro a que tiña que quedar de puta madre. Sí. Quero decir, non podíamos copiarlo de unha maneira chapucera, vale? Entón, todas as fotos que tiñan que ter un estándar de calidad importante, vale? A nivel técnico, sobre todo, non? Bueno, e entón, ahora vamos a como se organiza todo isto. Claro, vamos a ver, na nosa escola, no CIF de Imaxe Son de A Coruña, traballamos determinados proxectos como prácticas interciclos, é dicir, no CIF hai 5 especialidades, non? Hai animación, hai produción, hai imaxe, hai son e hai produción. Entón, nos unimos os alumnos de distintos ciclos para formar un proxecto. Entón, ao principio, que aí foi cando entrei eu, cando falou comigo Olaya, o proxecto me encantou, o sea, isto de vamos a cambiar o xénero, vamos a facer que eles sean os musos, vamos tal, me pareceu unha cousa así fascinante, super bonita. Entón, dixen, vale, pois me meto de cheo. Claro, aquí o que pasou é, repito, que eu son profesora de produción de cine, entón non podía implicar o meu alumnado. Ao principio intentei, foron algúns de voluntarios, pero claro, non funcionaba de todo ben porque nunca podía traballar desde as clases, non? Entón o que fixeron é que o centramos todo no grupo de imaxe. O deixamos en ser interciclos e que fose para o grupo de... E Ana centrou todo nas horas que botou de máis na escola. Entón eu o que fixen foi implicarme no proxecto desde o punto de vista de producción, por iso me metín. Eu non teño nada que ver coas maravillosas fotos que fixeron os alumnos, iso traballou Olaya co seu alumnado. Eu o que levei foi un pouco, pois, en algunhas partes de xestión, bueno, pois de facer o orzamento para uns eventos. Para que xa veremos o que, porque claro, esta é a segunda parte do proxecto. Efectivamente, porque isto foi, a verdade que o máis bonito deste proxecto era ver como cada vez nos animábamos todos máis
porque cada vez nos parecía que as fotos eran máis impresionantes, que se podían facer moitas máis cousas, que se podían hacer... Entón iba como crecendo, case sen decatarnos, coa ademais a implicación de todo o alumnado, que senón sería absolutamente imposible. Sí, é que a proba xa máis fidedigna para isto é que, bueno, como dixía antes... Que está aquí. Aparte, que claro, a un alumno, saberedelo ben, cando lle propoñedes un traballo, moitos son a lei do mínimo esforzo, quero dicir, cubro os requisitos básicos, entrego, me desentiendo e pon unha nota que consideres profe, allá tú. Claro, pero aquí era moi alentador tamén desde o punto de vista de ver como o proxecto iba a máis, cando vías que alguén entregaba unha das súas fotos, das súas imaxes rematadas, e non o vías aparcalo, senón que vías que volvía a buscar outros artistas, volvía a buscar outras imaxes, volvía a buscar ese material, volvía a buscar ese modelo e seguía creando. Era como, vale, estamos vendo que isto funciona e que isto vai para diante. Mira, a min, eu creo que o momento, a mellor maneira de explicar como o proceso que se viviu ou como foi, o sea, o máximo orgullo que tive neste proxecto foi cando estamos organizando a presentación a Luis Seoane e entón nos traballábamos moi ben en grupos de 5 ou 6 porque é moi cómodo traballar con 5 ou 6 rapaces, somos 25 en clase. Vos acordades das 10 fotos que tiña pensado sacar? Saquei 25. Saquei máis, porque houve xente que sacou máis de unha, pero todos sacaron unha, polo menos. Boa, o sea, e outras que non o eran tanto. Vale, entón, eu cando estábamos montando eso, digo, joder, había que vir fora de clase, era moitas horas de vir fora de clase. Digo, joder, a ver, con que teña 6 de puta madre, eu creo que 6 vamos a ter. Entón, mandei, digo, faime unha lista aí da xente que vai a vir para organizar estos 3 días, que non sei que, non tedes que vir a clase se non vades a facer isto, estábamos a final de curso e tal, digo, a venir ni Dios, o sea, tengo los 5 ya con esto tal. E entonces, non me entregache esa lista, no, que non fai falta, eran todos, se presentaran todos voluntarios. Esto ya fue como el club de los poetas muertos, ¿sabes? En plan de, ¡buah! La mejor hora de mi vida. Eso, en plan, claro, no, porque es un subidón, ¿no? De repente dices, joder, teño 25 personas súper entregadas con este proyecto. Ven, vamos a ir al tema, porque aquí estamos adiantando cousas, pero non estamos contando todo, non? Pero isto é un rollo que mola moito, non? O de que vos vaiades facendo así, estamos como un thriller, non? Vades ir montando os cachos e solo ao final vades a saber o que fixemos. Sí, porque por agora estábamos, até agora fixemos as que fotos. se facían fotos. Vale, e xa sabedes que fixemos 25, non saíron do instituto as fotos, había 25 fotos. Bueno, entón, e o bo de todo que tampouco sabíamos, isto reproduce o proceso real, pero o guai de cando ti traballas con un proceso en proxecto é tampouco agobiarse e tampouco ter uns obxectivos mega definidos, sino uns mínimos. Entón, os mínimos os tiña claro, esas 10 fotos. E a partir de aí tiramos millas, non? Entón, isto foi cambiando moito ao longo do tempo, non? Sí que sabíamos que había necesidade de que este proxecto de ter unha sensación que ora mola moito, non? Lab. Esta es otra palabra que mola, ¿no? Si excelencia le mola a la consellería, a los artistas el lab les encanta, ¿no? Entonces, rollo lab, ¿no? Entonces estábamos, vamos a ver para dónde tiramos, ¿no? Y para dónde tirar era estas fotos, hay que enseñarlas. ¿Pero cando? Ahora. No. ¿Y por qué? Bueno, pois porque xa tiñamos abondo facendo as fotos e que foran boas. E entón, isto, dende o primeiro momento víamos que isto era un proxecto a 2 anos. Primeiro ano facemos as fotos, segundo ano facemos a exposición. Pero, por outra parte, eles son de segundo, tampouco molaba que se foran sin ver isto, e para que engañarnos. Somos de audiovisuales, vamos a hacer un tren desto, somos de audiovisuales, nos mola el circo, vale? Entón, sí que é verdade que só temos moita facilidade para liarnos, non? Entón, pois que facemos? Unha presentación. Non hai exposición, pero hai presentación, hai evento, vale? Entón, isto era o que tiñamos claro. Ahora xa é unha cousa a 3 anos, porque nos vinimos máis arriba aún. O sea, esto es el efecto bola de nieve, ¿no? Empezamos 10 fotos e acabamos con segundo ano vai a ser, o sea, o primeiro ano foi a presentación do proxecto, a segundo ano será a exposición do proxecto e seguir traballando no arquivo. E ahora vos vou a mí, cantos eran de plástica por aquí? Solo tiro. Bueno, dibujo artístico nada máis, ¿no?
Bueno, porque buscar socios para novos niveis educativos, vale? Porque isto é unha cousa que se ve claramente que funciona fora do noso ámbito de traballo. E xa vos direi por qué. Outro cliffhanger, ves? Lo tenemos dominado. Vale, entón... Vete apuntando lo que dejas abierto. Sí, porque, pero eu son moi dispersa, somos moi dispersas, pero aí está todo ordenado. O sea, que non vos preocupedes que isto vai sair. Entón, primeiro ano presentación, segundo ano exposición, terceiro ano e arquivo e terceiro ano reflexión. Xa pensaremos sobre todo isto que le vamos facendo. Pero igual non o facemos nós, igual lo hace gente super famosa. Estas son las expectativas. Vale. Entón, queres contar isto rápido? Porque xa contamos bastante. Sí, a ver, para tampouco redundar moitísimo no que xa estivemos falando hasta ahora, pois aquí podedes ver un pouquiño unha ristra de nombres que son os autores dos que finalmente fixemos algunha adaptación e, ademais, o fluxo de traballo que seguimos durante todo este primer trimestre, que foi a través da plataforma Trello. Que isto, si queres, Ana... Non, usamos, o sea, que necesitábamos... Claro, necesitábamos algunha plataforma para poder comunicarnos, onde subir as fotos, onde tal, entonces collimos Trello porque é algo, bueno, de fácil uso, que utiliza todo e ademais nos permitía abrir varios tableiros con, bueno, as fotos feitas na clase, os eventos que se iban, dos que xa falaremos, porque como fui crecendo, como vos digo, se fixeron varios eventos, non? En eses tableiros poder ir dicindo que hai que facer, que estamos facendo, que está feito. Vos, en clase, para as vosas cousas. Vale. A aula virtual da Xunta tamén ten un tabuleiro, pero, bueno, a noso Trello nos parecía un pouco máis versátil. Sí, porque, máis, sobre todo... Perdón. Claro, non, realmente, o sea, pode haber mil plataformas. O que necesitábamos era un espazo onde pudésemos ter todos a comunicación. O sea, que calquera de alumnos os profesores pudésemos estar ali. E, ademais, ali empezamos a meter absolutamente todo, desde os orzamentos dos de que precisábamos, documentación como cesión de dereitos de imaxe, do que tanto insistía eu. E que al final, bueno... Pero non só polo alumnado, senón por os eventos e o que veremos da xente que se facía fotos e, bueno, traballábamos un pouco nesta plataforma. E sabes o estado do proxecto todo o rato, sabes cales fotos están feitas, cales están por facer, cales tal... Bueno, a nos funcionou moi ben. Irene decía, claro, porque nos obligabais, claro, obvio, porque vos obligábamos, pero estaba aí, sabes? Sí, o sea, ao final a forma visual tamén de ver o progreso, o avance, tanto para nós que estábamos creando as imaxes, de saber, vale, espera, este boceto xa o teño feito, pero entón agora teño que pasar que a xente parte. Como para elas, a hora de evaluarnos, para ver o que vamos tendo feito o que non, e velo in situ, ou para despois a organización que máis adiante avanzaremos dos eventos e máis. Claro, es que senón ao final se están compartindo unhas carpetas no Drive que son un descontrol. Sí, terminas así estaba todo, era un repositorio e un postal. Claro, porque además aquí isto está, hai que facer isto, poño unha data máxima de entrega, cando está feito o paso seguinte xa está. Entón, bueno, se alguén falla, sabe, é consciente de onde está. A ver, se os ingenieros da Toyota lles iba ben, a nos tamén. O sea, pero ya está. E, bueno, isto bocetado e a toma, vamos a ir un pouco rápido porque se nos vai a voltar o tempo. Bueno, isto é unha das primeiras imaxes que fixemos, das que xa se veía claramente que iban a funcionar, isto Irving Penn. Halsman, como se chama, William Klein e outra vez Irving Penn porque nos gustaba mucho. Vale, e agora vamos con estos eventos dos que le vamos falando misteriosamente sin decir ren. Vale, non los vamos a ver, ¿no? Aquí está, ui, toleu. Bueno, primeiro dos fotogramas, non? No, está aquí, o primeiro es esto, pero non sale. Va, da igual. Muy bien. No. Bueno, ahí está. Problemas del directo. Non pasa nada. Non queríamos exposición, pero queríamos que as imaxes se viran. Que fixemos? Pósters.
Entón, vendíamos o proxecto, decidimos facer unha presentación do proxecto, fixemos varias presentacións, logo vamos a ver donde, pero a idea era, non hai expo, da igual, facemos uns pósters que te cagas e os poñemos por todos lados, entón as fotos se ven igual, pero podemos facer o ano que ven a expo. Nos axudaron da escola de impresións de aquí, do CID Compostela, gracias por o apunte, nos axudaron mogollón, nos fixeron parte das impresións, dos pósters, e iso na verdade que nos viu genial. E isto era o que tiñamos, é dicir, nos traballamos con uns pósters en unhas dimensións moi grandes para os eventos e logo pequenos para colocar pola cidade. E para colocar pola cidade, que fomos todos, o sea, cada vez que se baixaba había que levar algúns pósters, porque aí donde ibas, pues decía, mira, podo colocar, entón iban aparecendo pósters por Coruña. Bueno, por Coruña creo que chegou algún a Londres, non? Sí, e por aquí por Santiago tamén houve vacacións por Santiago. Eu levei a Japón tamén. Por donde ia calquera dos alumnos ou dos profesores implicados iban colocando pósters de Perpetuando, que o único que se veía era pegatinas, que temos unhas Perpetuando, unha foto onde... Temos un logo, claro, no medio de todo isto sacamos partido de todo, entón estaba Xavi, que facía un diseño gráfico genial, entón nos diseñou o logo, todo isto, claro, dentro do que sería a clase. E o importante foi que no medio chegou Martín e dixo, e que tal se hacemos unha web? Vale, ¿quién? Outro alumno. Bueno, yo si consigo por los 10 euros que vale o dominio, tal, porque... Venga, podemos pagar 10 euros para o proxecto. No se puede pagar a... No se puede pagar a Google, es imposible, la consellería no nos deja pagar a Google. Bueno, toma 10 euros, Martín. Entón, temos web, vale? Perpetuando.com, que está aí. E temos un Instagram, para que logo nos vamos a facer unha foto a los rockeros. Nos vamos a dar a vuelta, ¿sabes? Como fan con el público, para poner en el Instagram de Perpetuando Oficial. Pero en historias, que no se puede poner en feed, ya me enteré. Nada, aquí o que, como un apunte rápido que fomos facendo, na página web o que están son as imaxes con unha pequeniña historia da orixe de cada imaxe, pois para que encheje, que claro, que non está tan metido na fotografía, que non hai por que estar, cada un ten os seus hobbies, pero que se entere, que sepa que hai detrás de cada unha das fotografías, porque ao mellor en apariencia pode ser unha cousa, pero ter unha historia bastante diferente por detrás, e a web está sobre todo para ese pequeniño apunte e para, bueno, ter unha galería e un carrusel. Porque para nós son, o sea, este es Helmut Newton. Claro, ahora todo o mundo conoce a Helmut Newton gracias a Marta Ortega, sí, ¿no? Pero antes. Pero quero decir, pero esta foto tampouco ten por que ser coñecida. Esta foto está guai, como cambia o feito de que sexa unha tía ou un tío. Vale, entón, claro, ti non tes por que saber eso. Si vas a la web lo sabes. Claro. E no Instagram o que fixemos, bueno, pues como hoxe en día se usan as redes sociales, pues pildoriñas de traballo de como detrás de cámaras, os sets, un pouco procesos e demais, e toda esta promoción de eventos e demás. Vale, sigue, venga, vamos a tirar millas. Os fotogramas, esto es otra de nuestras ideas geniales. De estas, que sobre todo aí está apagou Ana. Vale, os fotogramas, que non se chamaban fotogramas, que se chamaron de todo, non? O sea, fotos vivientes... Sí, fotos vivientes, primeiro era fotocall, non dábamos despois foto viviente, despois dioramas, fotogramas. Isto era isto selfie, tamén que me gustaba, pero non me deixaron. Bueno, fotogramas, que era un fotograma? Bueno, un fotograma era unha cousa delirante, unha cousa moi guai, bastante fácil de facer e moi resultona, que era tarán, esta é unha foto, bueno, a foto que fixemos nós de Irving Penn, vale? Vamos a poñer un que se vexa. E isto é o fotograma da foto de Irving Penn. É dicir, como nos estábamos generando toda esta serie de atrezo para facer as imaxes, pois seleccionamos como 5, valle para arriba, para que se vexa, non, ai, que monos. Para arriba ainda. Estos son os fotogramas que elegimos facer. E estas son as fotos que decidimos reproducir para que? Pois para que aqueles que quixeran pasarse por ali, non? En este caso está a Fundación Luis Seoane, vale? Que quixeran, tiñan o abrigo, tiñan a silla e tiñan a esquina para facer de corner de Irving Penn, vale? E este é o señor Truman Capote, claro, ese vale? Original e esa, xusto, e logo, pero claro, o señor Irving Penn nesa corner puxo a to fillo de Pichichi.
Entón, ti podías elexir como quen querías posar. Estos son os meus dous fillos que os traigo para presumir. Quero oír un oh, que mono. Por lo menos de aquí. Oh, que mono. Pues eso. Entón elexiu, ya les va con el carácter, unos más Spencer Tracy, el outro mucho más Truman Capote. E entón, pois aquí están fotografiados, pero non solo, a ver, isto parece moi cutre, parece como que non foi ninguén e puxen os meus, pero non, los cogí por guapos, o sea, foi moita xente a facerse fotos aquí. Y todos salimos guapísimos, claro que sí. Aquí estamos co abrigo, bueno, esta soy yo, obviamente. E aquí están, pois, este Víctor, un compañero noso, hai xente que non coñecemos e aí está Rosario, que é genial, vale? Pero quero decir, pero isto era algo que estaba ali, un set que estaba montado para que a xente puidera facerse a foto en un Irving Pen, que neste caso se chamaba Ivy Pen. Vale. Claro, decir, o sea, todo o rato se xogaba con facer as fotos, cambiando de xeno e demais. Vale, se estaban facendo, se estaban reproducindo eses escenarios. O que fixemos foron uns escenarios onde calquera que vaya a esa exposición pasa a ser o protagonista da foto, se pon, está con o fondo, metíamos por eso aí, era a esquina, que é a esquina de Irving Pen, pusemos unha silla e logo como o abrigo daba moito xogo para o Truman Capote, porque era o que estábamos representando, pois pusemos un percheiro cun abrigo, entón a xente chegaba, un abrigo dela, chegaba, se poñía o abrigo, se poñía na silla e facía a súa foto. Bueno, claro, nos quedou tan ben o de Irving Pen que hai que hacer máis. E entón dixemos, Bari, entón esto fue el momento en el que Ana brilló, ¿no? Porque Ana aquí a vedes como que es de producción e se fala de cosas administrativas e tal, pero esto fuches ti. Sí, Bari Caramés. Entón, Bari Caramés era, como facemos un Bari Caramés? E dice Ana, facilísimo, con un vinilo. Con un vinilo? Que carallo un vinilo? Eu estaba pensando en tal. E entón, foi cando fomos ti máis eu a Leroy Merlin, te pegaste a un vinilo e dijiste, ves? E efectivamente. Ves? Vamos a ver máis Bari Caramés. Estos eran os Bari Carameses que temos. Pasa máis adiante. Ai, non se ve o set, dalle para arriba. Bueno, que o set aquí o que temos é a proba que tiñamos na escola, era un pouco máis bonito. Vale, porque isto, bueno, consistía nun vinilo, tiñamos os gafas e o gorro e te pegabas. E entón a xente decía, ai, que cutre, ese é el que se veía máis feo. Pero era super resultón, porque logo, claro, nos facíamos a foto e a xente había, joder, pero es que mola, parece que estás no medio do mar, non? E efectivamente, parecía. Non había epidemia de piollos, vale? Porque senón... Hay algún por aquí de magisterio, entendo, ¿no? Porque ya he visto muchas sonrisas cuando... Con nenos é mellor que o gorro leven eles. Sí. Aquí, isto é Virxilio Viéitez, claro, Virxilio tiña que estar tamén. E entón Virxilio o tiñamos moi fácil, porque era... Aquí isto era o casting de radios que fixemos, non? Sí, que fixemos a selección. Que fixemos unha selección, atopamos unha clavada. Logo fixemos un casting de sillas, que temos unha compañeira, Elisa, que tiene de todo, e estas son facilitadas por ela, e o único que nos faltaba era a parede. E claro, isto, vamos a adiantar tamén outra cousa, pero en un momento dado, chaman do Culturgal para decir se queremos dar un obradoiro sobre a fotógrafa perpetua, ti estabas no Culturgal. Xa, é que xa te estaba vendo a ti que me sonabas. Veste que non son guapo, porque non me fixeron. No. A de saltar ben agora. Pois entón, fomos a Culturgal un obradoiro. Pero xusto nese momento fixéramos as esquinas e pensemos, hombre, tenemos outra cosita, non? Entón, esa cosita era 6, lle montamos 6 destos, vale? E claro, e o problema que tiñamos era que non había muro de cemento no Culturgal. E que podemos facer ao respecto? Bueno, pois nada, que podemos facer? Pero isto era o que fixemos na escola. Na escola tiñamos un muro de pared e xa sabíamos que a foto iba a quedar guai. Blanco e negro, vestido de negro, tal. Venga, vamos a ver qué tal. E non está, ya lo veremos. Lo veremos cuando haya en el Culturgal. Vamos a dejarlo aí. Outro máis. Outro suspense máis. Halsman era moi fácil. O pode contar aquí a compañeira, que consistía en saltar. Tiñan unha serie de imaxes de referencia de saltos de Halsman, onde nos
feitas por nós, obviamente, non? Que está despois, sí, eso debe estar despois. Aquí está, non? Estos son saltos que están fusilados, literalmente, das imaxes de Halsman, que Halsman era moi guai porque decía que lo de posar es un rollo, que cuando se ve de verdad es cuando la gente empieza a hacer cosas divertidas, se olvida de que está posando e aí es cuando realmente mola pillarlos, non? Entón esta era a idea e nos o pasamos pipa facendo Halsman, ademais era un fotocall que basicamente era unha parede blanca, porén, foi o que máis lata nos deu, pero non só aquí, sino en todas as presentacións que fixemos. E xa explicaremos por qué. Outra vez. Joder, parezco un thriller total. Sí. Vale, e ahora viene outra historia. Necesitamos colocar, vos acordáis que nos faltaba un muro de pedra, verdad? Bueno, pues ¿qué necesitamos? Un pop-up. ¿Sabedes o que é un pop-up? Una estructura metálica que ahora son como las tiendas quechua, que lanzas y se extienden así 3 metros, ¿no? Con unha impresión de lona de 3 metros que podías pegar con velcro y entonces aí tenías tal. Y entonces aí é cando lle digo a Ana, vamos a quedar, ¿qué tal si quedamos con Creus? Lo invitamos a una caña y que nos cuente cómo podemos colocar esto en el ¿cómo se llama? En el Culturgal. En el Culturgal. Y entonces ahí, cuando estábamos pechando orzamento, ¿no? Entonces íbamos por 500 euros, una cosa así. Íbamos por 500 euros. Y entonces nos hacen así, los arquitectos sabes que dibujan muy bien, y en una servilleta, que es lo que más le gusta, ¿no? Entonces hacen así, y dice, uy, tenéis este espacio, esta esquina, esto no sé qué, nos ubican las cosas, y dice, Kobe, aquí falta algo. Se te ve la parte de atrás del pop-up. Sí, no, además decía de invadir o empezou a... Nos tiñamos as cousas como pegadas ás paredes, entón é lo que decía es, no, hai que invadir un pouco máis o espacio. Hai que despegar. Como era a esquina, o sitio... Bueno, ela Estivali, sabes que hicimos unha como tiñamos no Culturgal, nos dixo, invadir o espacio. Está emocionadísima. Eu, por suposto, debaixo dunha mesa dicindo, claro, que vai a falar co secretario do instituto son eu, que te vai a contar 200 de aquí, 100 de aquí, pero no. El Excel. El momento Excel fue genial. Vamos a enviar el Excel. Y justo en ese momento era como en plan, es que le falta otro pop-up. Le falta otro pop-up. Aquí tenía que haber otro... Y, ¿te acuerdas cuando falábamos de Pacheco? Y entonces ya estamos por la segunda caña. Otro pop-up más. Ponlo ahí. 300. Enviar. Bueno, nos hicieron que non, obviamente. Correcto. Sí, e entón tivemos que conseguir a pasta por outro lado. Pero bueno. Aquí fuimos dividindo esto para el Culturgal, en vez de ir 3 días vamos esto un lo metes día, en el módulo, esto lo... Y esto en vez de ir 3 días vamos uno, pero naceu o terceiro, bueno, o cuarto, o quinto, xa nin sei cal era, fotograma, que era o de Pacheco, que aquí está, bueno, que eso es a alfombra que había en tal, aquí está o plantero, una flor de Ikea, y el fondo maravilloso. Y el fondo maravilloso que, gracias, el fondo COVID, que lle chamamos, ¿no? Pero lle chamamos fotograma perpetua, porque como non, de Pacheco non parecía, entón pues, o estudio de perpetua, e xa está. E aí temos pois toda a xente que pasou, bueno, toda a xente non, obviamente la non está, pero alguna da xente que pasou polo... Non estás porque non sei por qué. Pero eu xa diches que me acordaba de ti, que te miré, dije, isto me suena. Sigue. Bueno, este é un que quedou aí no camiño. Este se ia facer, pero ao final non podía. Porque este non era suficientemente grande e espectacular, pero era moi buena la idea. El Helmut Newton. Queríamos facer un póster cun buratiño no medio e poñer o zapato ese, para que a xente fora poñendo os zapos pes aí, non? Pero bueno, era el póster de Helga Newton. Pero bueno, este salía carísimo. A nosotros nos gustaba que hubiera metro cuadrado saliese bien. No, tú o que querías era que nos denunciasen, porque era o primeiro, que era toda a exposición, todo o que se estaba montando. Claro, yo decía, joder, nos está haciendo Marta Ortega la promoción, vamos... Si nos denuncian, tú sabes qué promoción. Claro, yo siempre ahí al límite y no logro que me denuncien aún. Bueno, sigue, para diante. Sigue. Bueno, esto fixo Irene, por certo, era Helmut Newton tamén. Sí. Helmut Newton. Bueno, e aquí temos o Culturgal, nos acorda aquí a compañeira, e estes son os famosos pop-up. De un lado estaba o pop-up, como se chama, Kobe, e do outro lado estaba Virgilio. Vale, aquí están as imaxes que tiñan de referencia para saltar, etcétera, etcétera.
Bueno, aquí están, se ven mellor. Vedes que o de Bari ao final era máis chulo do que víamos, vedes aí colgado o gorro. Estaban as imaxes sempre en mosaico detrás para que se soubese. E logo, claro, que pasou aquí, Ana? Que organizamos unos turnos gloriosos dese día que tiñamos que estar 6 personas, 4 alumnos invitados. Nada, aí o que dixemos foi íbamos a estar moitas horas, entón dixemos vamos a facer turnos de un par de horas para que xa descanso. Non se move ninguén dali. Ningún, os alumnos estiveron todo o rato, non quixeron facer turnos. Que tampouco podíamos. Tampouco se podía. Agora diremos porque tampouco podíamos moito. Era, bueno, outra das probas da grandísima implicación que tuvo o alumnado. Aquí unha cosa que nos pasou bastante divertida, bueno, ao principio tiñamos xa uns problemas coa luz, non sei que nos daban moitos recesos, pero superado. Sí, porque nos queríamos ir de pros e levar as cámaras, levamos as cámaras e os trípodes e luminarias, levamos LEDs e toda a parafernalia, non se pudo. Pero non es por nada, sino porque hai unos señores ingenieros en Apple que teñen todo isto máis que superado. E despois de facer miles de probas, as fotos quedaban moitísimo mellor feitas con iPhone que coas cámaras tal. Entón decidimos pasar de todo e que alumnos tienen iPhone? Entón, pois empezar a traballar, pero que era real, o sea, quero dicir, e iso foi un dos grandes erros do que pasou na Luis Seoane, que non confiamos en el espírito póstumo de Steven Jobs. Nadie no Culturgal, que foi a primeira vez que se expuxeron todos os fotogramas, o que tiñamos era, poñemos o fotograma, e detrás as fotos para que visen, para que a xente soubese que tiña que escenificar diante, non? E unha cosa aí que nos pasou tamén bastante divertida era como colocar as fotos. Entón dixemos, bueno, pois con cinta de doble cara. Pero a cinta de doble cara, a ver, quero dicir, isto é de primeiro de poñer fotos, non? De colgar fotos. A cinta de doble cara daña as pinturas, entón un truco que se fai é pois cinta de papel, cinta de doble cara e pegas, non? E isto funciona guai. Salvo que seas un andes fatal de presupuesto y seas una rata infernal y te vayas al chino. Por la cinta de doble cara, sí. E la de papel. Na defensa tamén direi que ao primeiro, bien, claro, cando pasan 5 horas as fotos pasan no mesmo sitio, a xente, mira, e toca, e pon, e tal, pues claro, íbamos disimulando en plan de, sí, e estas fotos, e pasabas así a manga para intentar pegalas e todo, bueno. Todas as fotos. O sea, era como así, ¿no? O sea, estábamos tal, nos fuimos un segundo a comer cando pechara total e se caera todo. O sea, tuvimos que volver a montar os mosaicos. E logo era moi gracioso porque lle preguntaban a Martín, pero por que hacéis así? No es interactivo. Es interactivo. Claro, pero que era verdade. E de verdade, que a cinta de doble cara foi o noso pesadelo total. Bueno, aquí estou eu. Porque esta presentación xa vedes, é a mesma que tal, solo que daquela tiña 7 diapositivas. Porque é o principio de todo. E aquí estou con Marc Caldas, que era, porque isto xa naceu con vocación interdisciplinar, centros. Entón, ela está facendo o mesmo experimento con os alumnos da Facultade de Belas Artes. Entón, aquí estamos presentando o proxecto no Marco en Vigo, que esto fue un subidón también, o sea, porque lo presentamos y de repente era, pero es que la gente lo ha flipado. O Miguel Fernández y bueno, que esto está muy bien, esto no sé qué. Entonces nos viñemos muy arriba, eso fue nuestro primer bolo, que le llamamos así. Vale, aquí estamos Irene Maiseu en Intersección, que tamén molan as fotos, verdad? Porque estivemos primeiro, parece, haciendo un pitching, ¿no? E logo na presentación. Claro, a realidade desto é que toda esa xente a puxeron para a foto que se iban a comer. Entón, pero non pasou, pero eu digo, ahora que están aí, voy a mirarlos todo el rato alternativamente para que no se puedan levantar. Y estaba surgiendo efecto hasta que se fue la luz. En Coruña. Bueno, Coruña, o por lo menos en el 15.002. Sí, correcto. ¿Vale? Y entonces se vaya a luz y ya está. Y Irene e Maiseu nos quedamos a oscuras hablando igual. Y entonces dices, casi mejor. Y entonces cogimos este ordenador pequeño y nos fuimos a otro lado. O sea, esto es lo mismo, ¿eh? Es el mismo evento. Pero mola, ¿no? Queda súper resultón. Queda guai, pero en realidad foi a chapuza máis... E levábamos a lectora
a Ania, que bueno, que é a que dá as clases en inglés e tal, e decíamos, tú fai unha pregunta, en inglés, ti faz unha pregunta tal, e entonces, pues, da pobre, penso que vivíamos en el tercer mundo, total, pero bueno, e isto foi unha presentación que tamén saliu moi ben, pero as fotos molan, sigue. Y esto es ya la presentación gloriosa, que fue cuando fuimos a... Esto nos estábamos currando para esto, que es para la presentación a Luis Seoane. Claro, llegamos a Luis Seoane y nos dijeron, hombre, pero no hagáis una presentación y os montéis todo este Cristo de los fotogramas para luego llevároslo, dejarlos por lo menos un mes. Genial, entonces ya le llamamos exposición, ¿no? Y elegimos mal la fecha, pero bueno, era por cuestión de evaluación, que non quedaba máis remedio. Pero entón, claro, cando montas un evento o día 20 de decembro, estás jodido. Estás jodido. Porque de verdade, a mí nunca me pasara tanto de chamar a peña e que non podía vir. E a prensa sigue mal as cousas cando é decembro e tal. Pero bueno, da igual, porque foi como el final del campamento. Lo pasamos moi bien, foi un exitazo, porque claro, de repente a Luis Seoane, eu creo que tanchea a golpe de jueves, bueno, sí, o sea, de vez en cando fan eventos tal, ¿no? Pero quero decir, claro, ao fin e a cabo eran 25 rapaces con que trouxeran 3 cada un, xa lo petábamos, e efectivamente lo petamos un pouco. E aí estamos presentando o proxecto. Aquí están como quedaron os fotogramas na Luis Seoane, que quedaron de puta madre. E agora ven a segunda parte, aí ya habíamos aprendido, compramos cinta doble cara. La ruina. É carísima. Carísima. E sempre nos quedábamos cortos, la de veces que hubo que sair porque hai que comprar outro rollo. ¡No! Sí, venga. Y entonces luego eso fue el otro rollo que fue cuando tuvimos que despegarlo. Ahí sí, telita. O sea, si queredes algunha veces algunha dúbida como utilizar pegamentos, avisádenos que xa... Veña, claro, pero non podíamos estropear a parede, entonces estamos acabando coa cinta de dobre cara, logo coa raspeta para que non quedase ou con el rollo depiladora, que era collías un burruño de cinta de doble cara e arrancar o resto da cinta de doble cara pegándose. Foi un Cristo, pero bueno. Bueno, está a prensa, o percorrido por prensa. Esto porque é o dossier que empregamos. Bueno, aquí está cando salimos. A mí me gusta mucho lo de 2 profesoras reformulan la historia de la fotografía desde el punto de vista de xénero, y arriba ponía, estaba el Papa haciendo así, el mundo se cae, una cosa así. Era bastante guai. Sí. Que maquetou aí. Bueno, e isto é, claro, paralelamente a isto, está Mar traballando cos alumnos de Bellas Artes. E isto é o que me manda, claro, eles traballan con outras condicións totalmente distintas. Ten unha asignatura, un módulo como que teñe moi pouco tempo, isto entraba como un traballo voluntario e non estaban tan enriba, nos estábamos currando 8 horas a semana neste proxecto. E eles, claro, pois tiveron moitísimo menos tempo. E isto foi o que nos mandaron, esta foto de Marilyn, eles engadían como unha historia de que isto tan binario non nos gusta e tal, bueno, pois da igual, tirade pola vosa visión, que aquí non impedimos nada. Bueno, isto foi o que presentado. E agora, cando estábamos nesta presentación do marco, había 2 profes que lles gustara, que era maravillas, e por eso viñeran, entón, Perpetua, mola, non sei que, e empezaron a facer unha cosa inverosímil para min, que era, porque Xerais consideraba que Perpetua entra dentro do traballo para secundaria. E estos son 2 profes de primaria, de primeiro e segundo de primaria, que deciden utilizar Perpetua cos seus alumnos, co seu alumnado. E entón vamos facendo un seguimento de o que están facendo e tal, e o que están facendo é unha cosa alucinante, que todas estas reconstruccións de tal, pero están facendo os nenos. E entón, bueno, pois foi bastante guai, e estos son no instituto, no colexio 6 do Nadal, en Vigo. A nivel geográfico nos viene como el culo, pero a nivel de curro está guai, porque realmente ves que é un proxecto que se pode abordar dende moitísimos aspectos, non? Entón, e outra cosa que víamos cando estivemos no Culturgal e cando estivemos prosando, era que isto era como unha cosa moi apetitosa dentro do pois eso, que nos viña moita xente, joder, que eu dou clase nun instituto e isto creo que está guai para non sei que, non sei cuánto. Entón, eu creo que a nosa evolución vai a ir por aí. O ano que ven traballar entre diferentes niveis educativos, pero ainda temos que darlle un corpo, un par de voltas. Sí, pero bueno, esto es todo. Bueno,
supoño que xa estaredes hasta as narices de nós, pero se alguén ten algunha pregunta, nos non temos trucada ninguna, esta vez, non temos contratada. Pero temos infiltrados por aquí. Bueno, pois entón, vamos a facernos unha foto. Es el final del bolo, lo siento. Ahora facede como en los conciertos, ¿no? Que... A ver, es que esto tenemos canal de Instagram, tenemos una responsabilidad. A ver, vamos a hacer así, tenemos que pegarnos moito. Ay, Dios. Ya estoy mayor para estas cosas. Bueno, pues muchas gracias. Graciñas.